Mágoas que non morren, recordos presentes. Ensinaches a ser homes aos nenos inconscientes. Respeto pras mulleres e os de distinta cor. Facernos ver que baixo o peito ocultamos algo de amor. Sempre cun sorriso, mostrando os dentes. Coloreabas a tristura con pinturas diferentes. Entre mentes dous malotes pelexan coa porta aberta sen razón. Se daban unha aperta non ían a dirección. Persoa antes que nada, pero cero reproches. Que Alonso é mellor piloto, mas non tiña o mellor coche. Hoxe, homenaxeo toda unha eminencia por mostrar a mensaxe que conciencia os valores un paso por riba da materia, mas non olvido voltaxe, intensidade por resistencia. A sorte non tentes por xe as moscas. Mal acabaron os valentes que iban coa capucha posta. Se non viamos o camiño e nos mollaba o chaparrón ácido. El lente se anticiclón plácido, amigo do inimigo na súa peor situación. Para tua persoa pura, respeto e admiración, apoiando incondicionalmente. Por certo, o primeiro concerto ainda levo na mente, e non por como saiu, senón porque había entre o público boa xente como a ti. Todo o que escribo non o invento, eres humano e como todos non sempre estabas contento. Pero se algo me chega ao corazón é que haxa un profesor que cometa un erro e che saiba a pedir perdón por cousas que non teñen precio, e polo que chegar do precio punto. Quen che coñeza sabe do que falo, polo trato especial que tiñas con cada alumno, por non discriminar dende o primeiro ata o último. O de hoxe non vai ser unha xubilación, mas ben unha baixa moral na educación. Eso tamén é reivindicación, para que os mestres e mestras revisen a forma de dar a lección. Remato de escribir isto un mércores 3:58 no reloxo é día 13, pero ainda me queda algo pendente, ves? Que disfrutes como un neno toda a vida que o mereces, ben.